toda a xente que fan de Harry Potter a que veña e conte esa experiencia. Ás veces a mí faime gracia porque vou a un colexio que están lendo libros meus e entonces contan, bueno, Marilar, ademais de ser autora eu que sei, a banda Sen Futuro ou A cabeza de Medusa, é traductora de Harry Potter. Entón, iso fai que esteas con outro, tes outro estatus. Entón, toda esta xente que lle gusta Harry Potter, que lee Harry Potter, que hai moitos que son persoas adultas, e claro, a xente di, que isto é literatura infantil. A ver, eu sempre poño un exemplo os últimos anos. Xogo de Tronos, isto é para adultos ou é infantil? Non, infantil creo que non, pero hai dragóns, hai uns dragóns fantásticos, máis grandes que os de Harry Potter, e hai moitísima magia, non? E os adultos están vendo isto, entón seguro que hai moitas persoas adultas que tamén leen Harry Potter e encontran, porque ten moitas lecturas, e entón, bueno, vinde aquí na biblioteca e contade a biblioteca Ser Casado. Moitas gracias.